falta lle facer borrón e conta nova, habrá cousas que deixar e non cousas que cambiar. Eu queremos é contar con os tablas, que son unha parte moi importante de todo isto, para que nos axuden a formar, dar ese borrón, e isto aquí é onde entraremos nesa parte. Vos atabas antes, outros non, pero queremos ir conozades a